É a cámara de vídeo. Que hai unhas probas para realizadores e prácticamente xa teño a praxa no papo, Podes facer unha reportaxe dunha lenda local. En Portozas hai moitas. E non me digas que non coñeces ninguna. Todiñas. Prenda a cámara que che conto eu unha. Coñece a lenda do ouro dos daneses? É a historia dun tesouro roubado. Con piratas e raspiñeiros. Non lle falta detalle. Mira, cara acción, impacto, actualidade, vale? Agacha, tome. Seguro que son contrabandistas. Que imaginación lle botas cando queres. Ois, e ademais falan en clave. Miña nai, se chega a ter un teleobxectivo con xeito, fago unha reportaxe que... Bonita maneira de pasar a nosa primeira noite xuntos. Lauriña, home, é pola exclusiva esta... Supoñía que co tempo podían pasar estas cousas. Pero xa a primeira pareceme un desprezo. Rosa é a cómplice dos piratas. Nós non somos piratas, Fito. De onde sacas esas cousas, home? Home, pois, está claro. Estádemos mergullando na furna dos daneses para atopar o tesouro. O tesouro dos daneses desembarcou na Coruña. Aqueles barcos nin pasaron por aquí. Xa. Así que enganátesme, non? Non, eu conteicho que sabía, pero resultou ser todo mentira. Conteillo a Suso e ele explicoume como foron as cousas en realidade. Todo isto é pola tua culpa. Idiotas, que sodes un par de idiotas. Un par non, Rosa. Un trío de idiotas. Mira que nivel. Con esta urbanización, Portosas vai ser a Marbella do Atlántico. Si, home. Se a humidade non lle atacara os osos dos alemáns, todo ia ben. Urbanización Monte da Moura. Unha plataforma de futuro. Con piscina, cancha de tenis, gimnasio. Si, moitísimo nivel. Pero hai moita chuvia. Boas vistas, boas comunicacións, materiais de primeira. Sí. Deseño vanguardista. Si, materiais de primeira. E ti viches o que pon aquí? PVC que non contamina nadita. E aluminio, ladrillo visto. Ti crees que iso é unha maneira tradicional de construir? Non me veñas ti agora co encanto do rural. Mira, Ramón, hoxe en día non se pode construir de calquera maneira. E hai que cumprir unha armonía estética co entorno. Para tradicional xa temos o pendello de Tarasido. Ti sabes mellor que a min que hai lei sobre isto, non? Atrancos da administración contra os empresarios. O que ti queiras. Veña, trae para aquí os planos e a ver se hai algunha subvención por aquilo da promoción turística. Ti crees que teño posibilidades? Home, Pódese. Hola. Que é isto? Que fas ti aquí? Pois nada, viña dando unha voltiña. unha voltiña, non sabes, poñendo antena e tal. Porque ti como espía non tiña expreso, Eu non espío, infórmome. E ti que? Chupando subvención, como sempre, claro. Das subvencións vai decidir un comité, non ti. Cala, Ramón, que ela é a presidenta dese comité. Daquela cajámola. Non, home, non. Para todo hai solución. Sí, estando esta polo medio non hai nada que facer. Que insinúas? Que vou manipular o comité ao meu antollo? Que vou antepoñer a miña opinión aos intereses do Consello? É iso que queres dicir? Pois sí. Non o podo creer. Podo creer que dubides da miña integridade, da miña honradez. Eu son imparcial como un jardá. Estaría bonito, home. Estaría bonito. Mentres esteas ti o mando, Portosás non vai levantar cabeza.
Mira, Tarasito, Carlos xa ten moita imaginación para que ti lle metas cousas raras na cabeza, eh? Eu? É el que sempre me anda a min enleando en todo. Ai, el. E quen quixo ir buscar o tesouro ese? Tesouro que nin existe, claro. Que quixo el que está empeñado que viu algo? Mira, non che volvo a dicir, Non enredes máis que xa ten bastante co que ten. O que pasa é que ti poste a cara a min como a unha hidra porque a min faime máis caso que a ti. Burro! Apache chiricajua. Apache chirichichi, Apache chirichichi! Que tes menos cerebro que unha mosca. Se ata Carmiña chejaña xogando as damas. Alá. Carmiña fixo trampa. O Que que? fixo trampa. O que? A ver, o de Carmiña foi sorte, foi casualidade. Sorte nada, que hai que ter un lotazo de entendemento para elas. O entendemento que ten o noso satélite de Lindiña non é deste sistema solar, Papi, non empecemos, non empecemos. Era unha broma. Empezamos tal e dixo cheo de onde lle ven o entendemento ao noso satélite. Venlle de min. Porque eu de rapaz tiña memoria fotográfica, eu memorizaba as guías de teléfono perfectamente. Ti pregúntame calquera número de teléfono de vai. Mira, vai o carallo. Vai coller a nena que imos a revisión, ok? Pero pregúntame calquera número de teléfono de vai, de rapazas, a poder ser. Mira este dedo. Sigue este dedo. Veña. E ao final, chegou Laura e dixo que nin piratas nin tesouros. Que o ouro dos daneses desembarcaron na Coruña. Que che parece? Que perdeche o tempo, tío. Home, ao final conseguín a plaza de realizadora e non estivo tan mal, penso eu. Non estivo tan mal, distí xa. Xa é así. A ver, mire. Botaches toda unha noite con Laura, certo ou minto? A soas, certo ou minto? Claro. E estiveche vixiando, non? Non máis que vixiando? Ou fixache algo máis que eu ainda non saiba? Non. É que había que estar atento á vixiancia. Tío, unha de dúas, ou és parvo ou practicas pola noite. Que pasa, dábache medólago, que tío? Medo eu de que, Home, de que? Dixo eu, esas cousas sempre poñen respeto a primeira vez, a intimidade. Pero non che dixen que tiña que estar atento a vixiar? Que nas colles, É que che dixo ela? Nada, xa sabes como son as mulleres. Ademais, hoxe pola mañán cabreouse porque dis que non lle fixen caso da bondó. Home, normal, tío, o que queres? Como que normal? É lo que é, normal. Mira, Majo, non se pode estar atento ás dúas cousas, vale? Venga, estou de acordo contigo, pero mira, ti verás o que é máis importante para ti, tío. Ademais, Laura sabía que era unha reportaxe importante para min, vale? Nada, mas eso a elas tralle sin cuidado, tío. O chollo. Eles son unha excusa barata, non máis, mira. Vou echar un consello, pero de gratis, Aténdeme. Mira para min. Nunca lle fagas pensar a unha muller que é o segundo prato, Pero para nada. Para nada, Laura, Laura non é desas, Atende, mamón. E aprende. Cando estás a soas cunha tipa, hai unha especie de liña imaginaria, non és? Sí. Que hai que, se non a traspasas, polo menos tentar traspasala. Para que che tomen en serio. É que ten que ser no seu momento. Daste conto que che dixo? Xa. Porque se non a pasas, tío, antes de acabar tratando como mariquita Pepis, tío. É que é verdad, Fito. Tes un minuto? Sí, adiante. Perdona se che molesto, pero quería que vises isto. É unha exposición de tecidos tradicionais que se celebra en Vancouver. Mira este. Sí, señor. É bolillo moi ben palillado, E non vai estar ben palillado. Esta peza é obra túa. Miña. Mira, Mariares, from Portozás, Galicia, Spain. É máis sí. Non sabía que te dedicaras a palillar. Sí, home, iso era antes que... Porque agora entre isto e Iria non dou feito. E como puido chegar unha peza túa tan longe? Pois non sei, porque ao mellor este... ia nun lote que mandamos a unha tenda de Santiago. Hola, contigo quería falar eu. Celia, mira, este é un traballo meu que está nunha exposición en Canadá. Sí, interesante. Levo-lle dando voltas na cabeza o da urbanización de Couto e, polo que eu sei, a única maneira de que non construa é que non respeta a lei de costas. Pois que non teño moi claro que é iso da lei de costas. E aí entras ti. Onde quere construir? Explícallo, nena.
No Monte da Moura quere facer unha urbanización de chalés na beira do mar. Pois vai ser complicado, A lei de costas é moi ambigua na definición da zona marítimo terrestre. Non chega a cubrir a realidade natural. E iso traducido ao cristián, que quere dicir? Pois que todo depende por onde pase a raya imaginaria. Claro, a raya imaginaria. E que raio é o da raya imaginaria? Eso, Celia, é o cuida a cuestión. Pois a raya imaginaria é un espacio comprendido entre dúas liñas imaginarias. Unha delas é a liña de baixamar escorada, que é onde máis abaixo pode chegar o mar en todo o ano. Xa. E a outra é a liña de preamar equinocial, que é onde máis sobe o mar nas mareas máis vivas. Claro. Ben, pois, a partir de aí, son 250 metros terra adentro. E nese espacio non se pode construir, entendiches? Nin papa. Pero tanto ten. Quero que me asesores, que me leves os meus asuntos. Se non, Celia vai acabar co meu proxecto. Mira, a min non me meter nos vosos enredos. Eu estou aquí tranquiliño, coa miña horta, plantando nas cebolas... Por min planto o que queiras. E vas a botar aquel nitrato. Con aquel nitrato non medran nin as silvas. non yo boto, non. Pasa que Taracido empeñase en traerme. E mira, falando del... Que? Que día, Fala baixo que está Rosa dormindo a sesta. Botoulle o nitrato. Botei. Vanlle sair unhas cebolas preciosas. Ti! Ai, que susto. A ver se baixamos un poquinho a vos, Que estou dormindo. Que delicada ti. Francisco, mira como lle vai a Concha. Pois por alá anda pobre, cuidando de Manuel. E cando volve a pobre? Pois espero que pronto, porque estou ata os cornos de comer pexejos en amíbal. E mira, ese Manuel que é o primo dela, non dixo? A ti que che importa? Que, Xuís, imos mergullar, Como? Outra vez, sei. Ti de mergullar nada, xa cho dixen. Así que... Xa cho dixen. E que? Pensas plantar as cebolas agora? Pois sí. Non teño nin idea. As cebolas hai que plantalas en minguante. Se as plantas agora, saen malas. Ti non me dixeches nada, Francisco. Que máis terá en manguante que en quinoxio. Que saberá este, Que? Va ser o meu asesor. Entón, todo ben, non? Perfecto. Moi ben, guapa. Veña, xa podes vestir. A ver, Ansa, que problema ten o meu satélite? Dime dunha vez, che. Non ten problema ningún, Celso. O problema é telo ti. Son as túas obsesións, home. A nena está perfecta. Obsesión tela ti con que o meu satélite nunca ten nada, che. Obsesión tela ti. O percentil de crecemento é óptimo. Non sei de que te preocupas. Moi ben, vai, o entendemento. O que? Sen enfadarte, sen discutir, que sempre estamos discutindo. Pregunto eu, o entendemento da nosa Carmiña é normal ou vai máis alá do normal? De momento, ainda non se pode dicir nada porque é moi... Sabes por que che digo? Porque ela ten cousas que non son deste mundo. Dígocho de verdade que pensades que estou tolo, pero ela, dille, é certo ou... Mira, non ten 2 anos, ben o sabes, ela non fala, pero fala cas mans, como a linguaxe esta dos sordos. Ela dígoche que di cousas cas mans. Non, ela fala, é que tomadesme por tolo. Non, tranquilo, é normal. Pois queres saber outra? Dime. Gañou unha partida ás damas. O que? Gañou unha partida ás damas. A ovella de Taracido, eu non é. Home, gañar de Taracido non ten moito mérito. Mira, eso foi unha cousa... Mira, dis que tiña estrategia, dis que tiña planificación. Papito, ti non estabas, eso non foi nada, foi unha parvada sen importancia. Non foi nada. Outro dixía, non foi nada, non teño nada no ollo e levaba na man. O que dixo eu? A ver, tranquilidade, o que dixo eu que... O mellor... O mellor non, pero o mellor a nosa Carmiña é un pouco superdotada, che. Hai nenos que teñen capacidades excepcionais para certas habilidades.
como para a música, para o xadrez tamén, sí. Sí, agora que recordo hai un caso moi coñecido a nivel mundial, sí, un mestre de xadrez. Capablanca, sí, con 4 anos xa lle gañaba aos pais, aprendeu a xogar véndose eles. E gañáballe a moitos adultos. Home, é un caso excepcional, non quere dicir que... Hai que subirlle un tabuleiro ao cuarto. Mira, papito, para aí. Celso, non te emociones porque a liña que separa un neno normal dun neno superdotado é unha cousa... Home, se lle queres poñer un chan dese de cadradiños no cuarto... Mira, Anselmo... Deixa falar, Ti parece tamén do outro lado, Pero pode ser. Ai... Levo todo o día igual. Parece o criado da cadea esta. Todo o día traballando como un boi. Por que queres? E despois teño que traballar como realizador. E a cámara. Mira, se non fose por min, esta cadea ia a pique, Xa será para menos, Fito. Xa, despois non teño tempo para estudiar e pasa o que pasa. Xa, que me pides axuda a mí? E como adiviñaches? A ver, déixame pensar. Porque levas todo o ano pedíndome, Fito. Ah, e ti estás encantada de facerme tanta falta, non? Home, estaría máis encantada de facerche falta para outras cousas. Que outras cousas? A nosa relación debería ser algo máis estimulante. Ela non é estimulante dabondo? Que pensas? Que xa é hora de avanzar algo máis, non? Xa. E mira unha cousa, que entendes ti por avanzar un pouco máis? Pois que ti máis eu teñamos algo máis de intimidade. Ah, vale, xa vou collendo, Pois a ver se apuras, porque nunha destas acabasame a paciencia. Pois... Ti tranquila, que vou apurar. Pero despois non me veñas dicindo que vou demasiado depresa. Ben, a raya imaginaria chega máis ou menos ata aquí. Agora hai que medir 250 metros terra dentro e se os terreos de Couto están dentro dese espacio... Pois a rañala. Celia. Perdón, escapouse. Unha aquí. Estes son capaces de mover a praia con tal de denegarme a licencia. Non exaxeres, Ramón. As leis están para defender os intereses de todos. E os teus tamén. Pero que inocentiño és. Como se ve que non coñeces a Celia? Que, Viriato? Ti sempre onde esa castallada, Hola, Carlos. Estamos facendo unhas medicións preliminares, establecendo a raya imaginaria e máis a marxe de protección e todo iso. E como medides? Pois aqueles piñeiros, ali. Ata ali hai 250 metros aproximadamente. Sí, máis ou menos. Imposible. Imposible nada. Ai, sí, porque ti o dijas. Celia, hai que facer unha medición oficial, con topógrafo e todo. A medido que queirades, o resultado vai ser o mesmo ou non? Que medimos nós. Traque o trebello. Deixallo, anda. Que quero medir eu. A ver, Carlos, desde onde teño que medir? Pois, para min que naquelas rochas que están alá abaixo. Deso nada. As mareas de inverno chegan moito máis arriba. Mentireira. Vasmo dicir a mí. Ai, sí, que me vou fiar eu de ti. Aparta. Es ben mal cabido, home. Deixa, que non lle chega ao sitio. Que tal estás tan pequena? Pero, Claudia, tes unha pachorra que non ten ninguén neste sistema solar. Cóbrame aí, fai o favor. Estás tan preciosidade. DJ, como estás? Estou xa, estou grande, estou forte, sou un portento, DJ. Xa se lle ve. É que... Sabes o que penso? Que o meu satélite non é como o resto dos rapaces que vai aquí. É que ela ten un entendemento que non é deste mundo. Claro. Ela é superdotada. Loli, ti tamén o notaches? Vete estar de broma. Dígocho, é superdotada nas mans, na cara, nas reaccións. E ten un... Ti mira, é que é superdotada de todo e non sabe lo mellor. Xoga está. Vaya, prácticamente que xoga hasta... Ano e medio ten a rapaz, E prácticamente que lle gañou unha partida. Non é xogando as damas a ovella de Tarasido, Tarasido, mira, non me rompa a cabeza.
Isto é todo? Sí, será, seguro que esquezo algo, pero... Si, cóbrames. Ai, que cabeciña. Cabeciña nada que for un acuso, non sabes? Mira, o outro día li nunha revista un artigo moi interesante sobre superdotados. Pero onde está a revista xa tiña que estar na bolsa? Loli, que? Era do mes pasado, home, xa non me quedan. Pero na deste mes vai a continuación do artigo. Se queres... Pois mira, facemos unha cousa. Pídesme anterior e gardasme a seguir, ok? Vale. Marchamos? Moi ben. Veña, a buriño, Loli. Pero pagarás na conta, non? Oi, che, por intentalo non perdo nada. Págalle tío, págolle. Págolle, moi ben. Págolle, Loli. Sí que che fai falta o piso, non? Pois sí. E para que? Home, Maui, por favor. Vale. Pa cando che quería? Pois, cando estea a Valeiro. Valeiro, martes... Martes non. Pasado mañán vai agora a Santiago. Perfecto. Perfecto, pero a ver, que tes pensado? Pois, mira, vou traer a Laura aquí. Ben, E vou aí, facer ben. o que te me deixaches. Falei con ela e quero avanzar na nosa relación. Avanzar. Non che parece un poquinho do contado? Pero, Maui, ainda me deixaches ti, que teño que mostrar interese e non a vou cajar agora, non? Xa, Fito, pero que hai... Hai millóns de maneiras de mostrar interese, tío. Eu que sei. Mándelle flores. Xa o fixen. Pois escribe unha carta, tío. Ainda lle escribiches ti? Pois mándalle bombóns, tío, que eu deixábache ben o piso, pero... Como saiba Aurea, tío, é que me corta... Non o ten por que saber, Manjui. Xa, pero... Eso é moi arriscado, tío. Pero pode funcionar. E ademais, lembroche que vives aquí con Aurea gracias a min, así que debesme unha. Ai, que carallo, que rapaz é. Ben, está ben. Veña, Pero quedamos a pré, Quedamos a pré? Sí, a pré. Ben, pois o... Pasado mañán, ves polo taller, levar as chaves e ven ti só, Vale, veña. Veña, vos. Oiches? É que non saiba Aurea, Vale. E a tua mestra tampouco. Ti tranquilo que vouche deixar a casiña. Bueno, vai ser isto... Eu marcho. Zumba daqui. É como digo eu, como moi abaixo, Porque houve anos que o mar chegou moito máis arriba. Era boa. Se non foras tan trapalleira... Trapalleira eu? Sí. Por favor, sede razoable, son. Hai que chegar a un acordo, marcar a liña e contar 250 metros a partir de aí. Pero esa liña xa está marcada, ou non a ves, home? Por que o dixas ti? Ni nos planos do Consello, ou non os ves? Os planos do Consello poden estar manipulados. Como te atreves, home? Estamos perdendo o tempo, Celia. Eses planos non serven. Como? Non xo dixe. Non, a liña da preamar equinocial non é definitiva para establecer a raia imaginaria. Eso que quere dicir? O dato definitivo é a marca da onda máis grande do meirande temporal. E ten que ser moito máis para arriba da liña de preamar. É como non o dixeches antes, home. Ti ás veces estabas mellor calado, Eu non estou de acordo. A onda máis grande chegou a atacar a pedra. Nen de broma. Aí tá idea, Ramonsiño, os terreos non son edificables e punto. Calarás dunha vez, peixeira do carallo. Ainda non empecé a falar. Viriato, Que? tesme que facer un informe xurídico do asunto, E ti ven comigo, veña. Aonde, ó? Ó, xulgada, ves amañamos isto dunha vez. Veña, tira. Pois vou, claro que vou. Mareas vivas de Portosas. Hola. Hola. Que faz? Estou preparando a Celia un informe sobre a lei de costas e mirando como lle pode afectar ao proxecto de Couto. Moi divertido, non? Xa teño visto cousas peores. Ainda que agora non se me ocorre ninguna. Queres mirar a página web onde aparece a exposición de Vancouver? Vale, sí. Ben, xente. Xa teño aquí preparada. A ver, aí está. Que me ia dicir a min que ia aparecer o meu nome en internet. Mariela. Ei, mira, que era? Que querías? Sí, perdón. Quería facerte unha entrevista para a tele. É para que, neniña?
Para que vai ser? Polo do teu traballo en internet ou da exposición? Pero isto non é nada, isto non é importante. Como que? Que dis? Pois nada, cando poda, sí. Sí? Sí. Pois perfecto, entón chámoche. Pero en exclusiva, vale? Ah. Ao parecer estou me facendo famosa. Mira, hai máis páxinas nas que se poidan ver bolillos e todo. Claro, mira. María, Dime, hoxe estou máis solicitada. quería falar contigo. Quería facerche unha entrevista na radio Ajá. para falar do conto de Vancouver, da presencia da tua obra no catálogo de exposición. En exclusiva. Claro. Claro. Pois, nada, non hai problema, pero mellor noutro momento, case. Agora estou un pouco ocupada. Vale. Hasta logo. Hasta logo. Creo que o imos deixar aquí. Eu teño traballo e ti tes que facer ese informe, así que... Que total non vai valer para nada. Agora o importante é saber onde chegou a onda meirande e o meirande temporal. Ai, a meirande temporal foi no ano... Foi no ano 61. É verdade. Vai a tormenta. Penso que non houve outra semellante despois. Oh. Digo que xa terrible logo. Peor. Lembro que estaba na casa dos meus avós ao pé dos cantís e de súpeto púxose todo en silencio. Sí, despois da treboada, todo quedou en calma. Parecía como se a tormenta fuxira. Só se escoitaban os ouveos dos cans. Pero pouco a pouco foise achegando. O que? A meirande onda que vin na miña vida. Xurdiu de pronto, así, da nada, como un murmurio. E foi crecendo, crecendo... Ata converterse nun estrondo. A onda barriu todo Porto Sás. Vaya, é un falar. Foi no ano 61. Ese é o que necesitamos buscar, Pitusiña. Onde están eses expedientes? Aquí os tendes. Ai, pero... Isto que é? O fruito da incompetencia do meu antecesor. Tiña unha morea de cousas guardadas no pendello e... Eso é... o que quedou. Sinto, pero... Pero non é culpa túa, muller. Mirade isto. A instancia dun particular pedindo unha indemnización. E aquí pon que a onda levou a jamela contra a terra. Nada. Xa está. Se el nos di ata onde chegou a onda, listo. E hai nomes? Porque se hai algún nome, seguro que se acorda de ata onde chegou. Non hai nomes. Ti distingue o que pon aquí? Non, posible. Ainda que eu esta letra coñezo. Esta caligrafía así tan revirada, eu coñezo. E non lembras de que? Non, pero seguro que a vin antes. Segurísimo. Pero onde? Onde a vin eu? Bueno, meu home, isto prácticamente xa está, non? Sí, pero que queda aí vixiando que é capaz de facerme trampas? Ves, xa está. Pero a ver, Ainda non. deixa a nena tranquila, que non é un monstro de feira. Lindiña, estamos mirando máis nada a capacidade que pode que ela teña xogando as damas. Ei! Ai! Mas iso non vale, que esa xogada tiña eu preparada por se escaso. Pero non veda que a nena, a ver, está farta de vos e dos vosos experimentos. Dijo vos o que pasa, a nena dáse de conta de que nós queremos que ela xoga as damas. Xa. Ou tamén pode ser outra cousa. Que outra cousa? Tamén pode ser que como o noso satélite xa gañou as damas, pois quere algo máis, quere o xadrez do Copacabana este que falaba Anselmo. Pois eu o xadrez eu non sei xogar. Pois aprendes. Queres xogar o xadrez? Ai, papito. Carmiña, queres xogar o xadrez comigo? Non. Non fales por ela, Pois... Queres xogar o xadrez comigo? O tute. O tute, queres xogar o tute O tute sí. Eu o tute sí. Fala, miña Ai, o tute non o xadrez? Pois daquela nada. Non sei.
Non entendo para que queres que vaya contigo a casa de Mangui. Para usar o ordenador. Pero se ti e máis eu xa temos ordenador na casa. Xa, pero o de Aura é un mundo de potente, Se queres tamén podemos ver unha película de vídeo, Podemos la ver na miña casa. Xa que na túa casa e máis teus pais non me parece... Fito, quero que me deas unha boa razón para que vaya contigo a casa de Mangui. Está ben. Queres que che dea unha boa razón, non? Sí. Pois vouche dar. Lauriña, quero que ti e máis eu vayamos á casa de Mangui Para? A ver... Fito... Está ben claro, non? Mira que mo pos difícil. Non, non está claro. Como só das mulleres, non hai que se entenda. Bo... A raíña move como lle sae dos xoguetes, entendes? Move seguido. É que eu para min que entende, a ver, move. Sí, entende todo, a lei da relatividade, o principio de Arquímedes, entende todo. A ver, move. Deixa isto, e move estas. Ah, ves? Esta nena acaba, como dixo Anselmo, Copacabana ese imos facer cartos a escala. Moi ben, así. Mira, papito, como por culpa do xadrez, trague unha ficha, ese tragante, vasme oír, oíches? Comer as fichas. Comer as fichas. Non, cos pés non se pode, che, casma. Comer as fichas estaba ben. Había que coller, aí, vas con lindiña. Había que coller nosilla branca e chapusala na parte branca da nosilla. Mira, papito. Nosilla negra e chapusala na nosilla negra. Está empezando a dar indicios preocupantes, como sempre, de obsesión. No, Así que para. no, ti atende. Que ela fai algo ben, que ela gaña unha partida, pois eu que sei, pois pode chuchar as dúas torres. Entendes? Entón ela vai aquelando. Sí, moi ben, vai aquelando, e de que maneira vai aquelando? Home, pois vai aquelando da maneira como... Ti acordas o documental que vimos outro día dos caníbales? Ui, sí. Pois aquel caníbal que había que ao principio non lle chistaba comer os outros caníbales, pero a forza de comelos, o tipo, como premio, comía máis caníbales Así aínda. que imos ter unha nena superdotada e caníbal, non? Non, home, non. Moi ben, a nena do Sorcita, pobrecita. O que quero... Mira, papito. Está con sono. Basta xa, Pero, falámoslo despois. A nena pode perfectamente xogar ao xadrez. Ai, un fracaso, Mangui. Intentei convencela para que fose a túa casa para avanzar, non? E pasou de todo, como se non fose con ela. Nada, tío. Faltache experiencia ao carallo. Experiencia teño moita, O que pasa é que teño algo falta de práctica, non sabes? Aquilo, as primeiras veces sempre non fracasan. Pero algunha vez terei que fracasar, non, Mangui? A ver, veña, como foi o teu primeiro fracaso? Foi en Sirolas, non dous cabalos ali na Talaia. Un frío que pelaba en pleno xaneiro. Claro, para a calefacción tiña que ter un motor aquelado, non é? O motor como? O motor estaba en punto. O que pasa é que non sei como foi que lle perdín as revolucións. Do coche, non? Non, o que tes que ter en conta é que a primeira vez non vai ser a última. Entendes? Levalo con calma, pouquinho a pouco, eu que sei. Eu estou moi tranquilo, Mangui. Ademais, estou-me informando e vendo vídeos e todo. Ai, miña, que vídeos verás ti. Mas ti non esqueces ambientar o lugar. Súa musiquiña, súa iluminación e todo iso que che dixen, pouco a pouco. Xa. Entendes? Depois deixes que unha cousa che leve a outra vaya, tío, búscate a vida, tío, que máis che vou dicir, como é? Xa. Agora só me falta pedirllo. É que queira, claro. Pero para que queres estar a sós contigo na casa de Mangui? Muller, para que vai ser? Para xogar ao Monopoly? Xa entendo. É que lle dixeches? Pois, o típico nestes casos, fixen má parva. El que che dixo? Nada, non foi capaz de dicir o que quería con claridade. E se insiste, que lle vas dicir? Non sei, pero vai ter que ser máis claro. Loli. Loli, chegaron as revistas? Sí, chegaron.
Aí tes as dúas aí arriba. A do mes pasado era deste. Loli, que? Que guapa, miña nai. Gracias. Vai, dixía eu que controla as candeas por aquí, dixo. Están nese andel de aí. Ajá. Oye, se queres incenso ou sándalo ou deso, tamén o tes aí ao lado. Xa. Fitiño, como non amañe como é debido rápido, estrupa a cabeza daquela. E ti os seus anos que? Vai, Loli, eu a excepción de ti, pois os seus anos, pois todas, as de Portosás, é todo Cormello, bueno, parte de Cormello. Podes saber para que queres tanto candea? Eu... Sí. Eu, para nada. Eu, para nada, prácticamente... É un encargo de miña nai que... Vai, se sabes como é. Miña nai, que calor vai aquí, Xa, claro. Ben, eu vou marchando, vale? Veña. Fito, non leva a candea? Non, que... Coa calor, a cera derrete, non sabes, é boa... Despois igual aquela por aquí, collos, vale? Veña, a buriño. A buriño. Que tal? Ben, xa rematei o informe que me encargou Celia sobre a lei de costas. Ben pouco che levou, non? Total, pro que serve. Mentras non haxa probas concluíntes sobre os parámetros da raia imaginaria, isto é papel mollado. Entón, por que o fixeches? Xa ves, Celia quere meter entretido. Pois moi bonito. Que queres que lle faga? É o meu traballo. Só traballo? Pois claro, que queres dicir? Refírome á túa relación cos Couto, con Ramón e máis con Paula. Son perfectamente capaz de separar o persoal do profesional. Sí? Pois xa me dirás como faz, porque a mí non me resulta tan fácil. E logo, ti tes ese problema. Pois aquí estou eu. Cando queiras, axúdoche a resolver o dilema. Xa, o que pasa é que non sei se serás ti a persoa axeitada, tampouco. E logo? Mira, é que por un lado a mí gustaríame que a entrevista fose televisada porque así vese a arte do encaixe, non? Pero por outro, gustaríame que fose na radio... Nada deso, porque a entrevista pedín eu primeiro, así que vou facer. Eu teño exclusividade total. Ai, sí, a ver, María, dille aquí. De quen é a exclusiva? Ai, mira, e por demais, todo ben. A familia e eso... Pero ao final, quen a vai a entrevistar, Paula ou Brais? Mira, eu non sei quen vai ser afortunado, pero eu teño que traballar o dobre. Primeiro na radio e despois na tele. Se queres que te axude... Non quero que me axudes. Vaya, só quero que veñas comigo mañán á casa de Manjue. Xa estamos. Pero para que queres que vaya? A ver, Lauriña, ti é ela a miña moza, non? Sí. Pois, para que vai ser? Non sei, para xogar o parchís. Es do que non hai, Laura? Acabáramos. E para iso, tanta cousa. Mira que es neno. É que eu estaba dubidando se querías ou non. Pero por qué? Despois do tempo que levamos xuntos, é o normal. Claro. Que va, Que, xa sabedes que vai facer a entrevista? Sí, señor. A grandes problemas, grandes solucións. Aquí a nosa mariquiña que decidiu que fajamos a entrevista a dúas bandas, na radio e na tele. Home, é arriscado, pero eu creo que pode funcionar. Ai, se todas as decisións fosen así de fáciles. Quedando ben con todo o mundo, sen facer dano a ninguén. É que eu máis que nada estou práctica, porque neso, porque a rodeada de xente salomónica... Sí, pois eso está moi ben para vós. Pero sabedes lo que supón para min? Vaya, que todo o que fixen non serviu para nada. Pois vaille dando enseñeiro que non temos todo o día. E nós tiñamos tamén que ir pensando en como armamos o programa. Sí. Podíamos darlle un toque cosmopolita.
Xa sabes por onde vou, non? O choque cultural. Vancouver, Porto Sas, relacións transatlánticas, unha cousa... Xa viches, teño que traballar. Pois, ata despois. Veña. Ui, para min é un orgullo que o meu traballo, as puntillas que eu fago, que saian así nun catálogo deses. A parte hai tecidos de moitas partes do mundo, de Sudamérica, de África tamén, e todos con unha feitura preciosa. Como soubeches da existencia do catálogo? Ai, porque me contou o Viriato. Xa é famoso, Encontrar o catálogo. Non vas a ir ca túa. Non vos cansaredes de discutir nunca. A culpa é dela. Teño dereito a edificar e non o quere recoñecer. Cala ti, Lanján. Deixareche edificar cando se demostre que o proxecto non é ilegal. Pero non vos dades de conta que a vosa discusión é inútil, polo menos ata que os topógrafos non rematen co seu traballo. A ver, Ramón, a finca é moi grande, non si? Pois claro, eu pequeno non teño nada. Ala, xa empezamos, veña. Pois con un pouco de sorte aínda poderás construir nalgunha parte dela. E dixo eu, se a miña finca está fora da limitación de costas, que? Pois nada, que o proxecto queda como está e o Concello comprometese a non poñer máis atrancos, pero todo conforme a legalidade, como ten que ser. Ala, pois agora, cada un á casiña, agardar a que saibamos por onde pasa a raya imaginar. Pero ti hai lo que digo. Nin caso. Son dous chupatintas, só. Os la casás por non traballar, ala, a patar. Pero imos ver, non? Non é mellor unha solución civilizada que andar con preitos, denuncias e recursos, Non. Non vos entendo. Se me metín nesto, é para facer as cousas como eu quero, non como quere a señora alcaldesa. Eu? Pa que non o consiga? Un acordo con este decides. Pero vos estades mal da cabeza ou que? Agarda, Lurpia! Pois levan razón. Sí. A quen se lle ocorre ofrecerlles un acordo a estes dous? Temos cada cousa. Pero, papito, ¿qué pasó? Ti diches o artigo ese sobre os superdotados? Non. Pois se Carmiña decir é superdotada é mellor que morre. Se non morre, collemos un fumeirazo, metémoslle na cabeza e matámoslo nós. Papito, non che entendo. Antes estabas encantado de que Carmiña fose superdotada. E agora ti estás perdendo a pouca dotación que tiñas. Miña nai, a que nos espera a Lindiña e o que lle espera a Carmiña, Por qué? A ver que pasa. Ti mira o que pon o artigo. Os superdotados teñen moreas de problemas porque, claro, a xente miraos daquela maneira, non? É porque son moito máis interesantes que eles. E despois isto collen moitos complexos, como os famosos, como os futbolistas. E daí veñen os traumas. E despois os traumas eses tolean. Ainda non se sabe ainda porque tolean. Pero tolean e poden chegar a matar os pais e empezan a machetazos con todo o mundo, con toda a María Santísima. Papito, vais a darme un momento. Mira, o de que Carmiña ganoulle a damas a Tarasido, eso foi un invento de Mangui, era broma. Non é certo? É hecho que hai, mira, e despois, queres casos, mira, Mozart, de neno prodixio a esquizofrénico perdido. Papi, ti estás escoitando, Carmiña non é superdotada, tranquilo, ven acá. Eu que sei, empezou a machetazos con todo o mundo tamén, Mozart. Ven acá, tranquilízate. É mellor que morra. Ven, senta aquí. É mellor que morra, che. Ai, que pesado. Porque vai sufrir. A ver, ven, cóntame. ¿Cómo empezó todo esto? A ver. Que? Como vai a vosa busca? Pouco éxito. Ajás o documento aquel anónimo, pouca cousa máis. Algúnha reclamación, pero inútiles. Ou están mortos ou en América. Ainda nos queda moito por revisar. A ver se temos sorte. Mira o que hai aquí.
Lembraste desto, Celia? Como non me vou lembrar? É a nosa primeira disputa xudicial. Pero se vos levabades tan ben naqueles tempos. Se eu che contara. Por que pensas que lle chamaban a Pantera de Portosás? Brava como a pementa. É que co teu sempre tivemos unha relación intensa. Que tempos aqueles, mochiño? Sí, maravillosos. Ainda non te converteras nunha bella gata chea de resentimento. Ti nunca sí que jorde e vinajado, home. Suísa, quero pedirlle un favor. Ti dirás? Que garanta a imparcialidade da investigación. Ao mellor, Celia, ajocha probas. Non necesito facer eso. Por se acaso. Non tes de que preocuparte. Prométoche que todo se fará como marca a lei. Atopastes algo? Nada. Só o documento anónimo ese. Xa sei quen é. Ai, hola, Celia, que tal? Mira, non quedes aí na porta, muller, senta. Perdón, María, pero é que... É que, a ver, que pasou? Atopamos unha instancia no xulgado do ano 61. Unha reclamación polos danos da tormenta. E iso é unha boa pista, non? O problema é que o papel está ilexible. Son as letras da asignatura. E a min soábame. Sabía que coñecía esas letras. Esas formas reviradas, barrocas. Vale, e que máis? Conta. Esa letra é dun home. Dun home que nun tempo foi algo moi importante para min. Ai, quietos, que aquí hai historia. A ver, como é iso? Foi hai tanto tempo, María. Tanto tempo. Pero non pasa un só día sin que me lembre das súas cartas, das súas palabras. E ti coñécelo. Eu? Coñéceo todo o mundo. Hai que ver como pasa o tempo. E che ben certo aquilo de que os amoriños primeiros son ben malos de esquecer. Porque eu lembro-me como se fose hoxe. Era tan guapo. E eu tan Hola, Melgacho. Quería falar contigo se tes un minuto. Teño minutos cantos queiras. Preciso da túa axuda. Melgacho, por favor. Esta letra é a túa, non si? E será. Sabío. Decíame o corazón. Leo a de cando en vez. E aínda me queso o corazón como o primeiro día. Pasaron moitas mareas, Celia. Pasou unha vida. Non me digas que non te acordas. Éramos tan novos. E mira como nos puxemos. Miralo por ti, non? Estás o que estás, Fito? Estou, sí. Pero creo que a música non é igual a adecuada, non? Vou cambiar, ó. Ala. Isto está moito mellor, agora imos brindar. Miña nai querida. Veña. Fito, teño que pedirche un favor.
Que favor é? Apaga o incenso, que estou mareándome. O incenso? Agora mesmiño, ti tranquilo. Vai agora mesmo. Ala! No, eso, eu que sei, topei na Hawái, hainas como a area, son como as minches daqui, Trouxen dúas, pero unha escachou unha Carmiña, mira. Eu... O que quero falar é... O da revista que che falaba é que ali pon... Ali pon... Que os superdotados, pois o mellor o medrar eles... Pois que como non son moi aquelados, pois tolean e poden empezar a machetazos con todo María Santísima. Escoita un momento. Os superdotados non son bichos raros, son nenos normais. O único que precisan é unha atención especializada, máis nada. Anselmo, por favor, dille que Carmiña non é superdotada, porque a mí non me fai nin caso. Unha atención especializada, entendes? É o que dixo eu, que ten que haber, pois ten que haber unha atención especializada, un tratamento, pois unha pomada, unhas pastillas, para que lle pasa. Galicia avanza, non? Pois a medicina tamén avanza. Ten que haber un aquel para que a miña filliña non pase por... Non digas parvadas, iso é imposible, non lle das máis voltas. Xa está, acabouse. Acabouse, non é filla túa, acabouse. Xa está, morro con. E ti como sabes? É unha broma, Tranquilo, mira, ata que Carmiña teña 5 ou 6 anos é imposible diagnosticarlle unha superdotación. Digo vos que Carmiña non é superdotada, ok? Permites un consello, Celso? Sí, De amigo, Mira, revistas de medicina e de sexo, nin tocalas, acaban con un. Es que os médicos sodes todos parecidos, che. Sodes todos parecidos. Non, que va, non. Este non ten nada, non, que va, vostede non ten nada. Os 15 días estás enterrando a criatura, non sabes? Pero non, vos estade tranquilos que eu xa sei o que teño que facer co meu satélite. Mira, eu parei a esa nena, ok? Porque ninguén lle fai caso ás nais. Esa nena non é superdotada, carallo. Ui, anuncia temporal, Que pasa? Que vai, que... O incenso. Non me podo concentrar. Así que... Pero, que está pasando aquí? Non é o que parece, O que máis me molesta é que nin siquiera che dan as gracias. Xa sei que é a miña obriga, pero un pouquiño de educación non lle viña mal, A vos sitio vas ti pedir educación. A Celia e a Couto. Pois é, pedir ben que saben. Pitusa, os expedientes de denuncias. Pitusa, o ano 61. Dixáronme que quería verme. Sí, Melgacho. Celia confirmounos que foi vostede quen puxo a reclamación polo da tormenta do 61. Así é. Supoño que se lembrará ben daquelo. O susto fora bo. Xa nos contaron que fora terrible. E que necesitamos confirmar uns datos. Vostede recordaría ata onde chegou o mar? É lá porque o quere saber. É para confirmar o alcance da onda máxima. Se non nos axuda, Celia e Couto van comezar un preito deses que aburren ata as ovellas e que non benefician a ninguén. Ese non é peixe para as miñas redes. Melgacho, é un servicio que lle prestas ao Consello. É un favor que nos faz a todos. Ademais, a vostede que lle custa? Tamén é certo. En calidade de técnico de empresa... Comes un manís e miras un cuarto de hora a televisión, Acabouse dos manís. A mirar a televisión. Papito, que faz? Quero que mire a televisión seguido. É o que quero eu. Pero, a ver. Os nenos precisan de actividades que estimulen a súa inteligencia. E a televisión non é precisamente unha delas.
Vas moi ben, por iso mesmo fago. Eu o que quero é que quede parva a nosa filla, que quede un pouco parva e que lle vai a menos o aquel do superdotado que ten. Mira, non che entendo, papito, non che entendo. Mira pa ali, viches onde foi o cacahuete? Aí é onde tens que mirar ti. Oíches? Non me entendes? A que ven isto? Isto ven a que a nena hai que facela un pouco parva e a televisión é o mellor. Entendes? Ti colles un cactus e polo enriba dunha televisión, o cactus aos 15 días morre o cactus. Con isto que quero dicir? Que a rapaza ten que... Mira o Monís. Aí, a televisión, seguido, ok? Para xa. Non paro nada, hai que facela parva. Chas de bostas, Luz. Tamén, só se che podía correr a ti e deixarlle o noso piso a Fito. Pero, en que estabas pensando, man? Ai, que mal ten. Bueno, carallo, bueno. O rapaz nomás que quería un poquinho de intimidade para facer as súas cousas. As súas cousas. Pero ti non ves que son alumnos meus? Se o saben no instituto, despídenme. É que non vais saber. Ninguén. Ah, porque o dijas ti. Anda, carallo, Estás pensando que fitiño. Pobres. Se viras a cara que puseron cando me viron entrar pola porta. Imagina, tamén a culpa tamén é túa. Quen che manda a chegar tan cedo? Non, a culpa é de Daniel, o director da tese. Anda sempre tan ocupado que non me puido atender. É claro, ti precisas toda a atención do mundo, non? Tesme mal acostumada. Ai, sí. Pero ti viches que decorado montou aquí Fito. Sí. Isto dixenlle eu que fora poñendo isto ali, pero aí se puxera a música. A ver que lle puxo a Laura. A ver. Muy apropiada, sí. Ei. Ajarda un pouco, un pouco. Pero que pasa, Mau? Nada, é que non sei, as candeas, o incenso, a música, isto son cousiñas de Fito. É como se estivera aproveitando das súas... Se queres, deixámolo para outro momento. A ver, estaba che probando. Sei todo como ao cu. Co traballo que me levou preparalo todo... Foi unha pena que chegara a Aurea. Cala a boca, non me recordes. Miña nai, que vergonza. Se teremos máis ocasións. Vaya, se ti queres, claro. E logo, por que non hai querer? Non sei, despois do que pasou... Lauriña, por ti, pasaría 100 veces polo mesmo, Oiches, a semana que ven podíamos ir mergullarnos a forna dos daneses, non? Cá, logo Rosa anda botando pestes contra min. Claro, preocupas a pobre. Preocúpase de romperme a min a cabeza. E a Concha que tal lle vai? Concha, pobre, chamou onte que aínda non pode vir porque está desfeita do lombo de tanto darlle frejas a Manuel, o primo dela. É que ele é como un cachalote, claro. Pois dalle recordo da miña parte, cando a vexas. Veña, Taracido, con ánimo, home. Veña, dalle vostede. Non é para que che teño a ti. Aquí hai algo. Hai algo aquí. Unha gemela. E ten o folio. O folio e un nome. Pantera. Eu cumprín, non, Xuíza? Pois agora amañádevos. Deixádeo. Xa non preciso máis probas. Pero, como que non? Sinto, Ramón, pero non che podo dar o permiso. A raia imaginaria supera con moito o espacio a edificar. Xa, muller, xa. Ti sabías que atoparíamos eso, non? Non. Xo esquecera. Imos vellos, Pantera. Pero non era o que ela quería. Celia non sempre saiu coa súa. Nen sequera de moza. Alguén entende algo? Mira, eu levo bastante máis tempo que a ti aquí en Portozás. Vasme permitir que che dé un consello. Esquécete de entender esta xente. Pero... Non, é que... Mira, eles teñen outro ritmo dentro. Ti velos ir e vir, pero nunca sabes en que marea lles anda a cabeza. Home, Melgacho, pensei que aínda non viñeras do Monte da Moura. Xa. Pois eu, desde que case perdo a gemela, quérolle moito máis, sí. Eu tamén tiña unha boa gemela, de novo.
E que? Non a recuperaches? O que o mar e o tempo levan, deixa oír. Non entendo nada. Celia consegue denegarlle o permiso de obra a Ramón e parece que fose ela desgraciada. Home, porque en certo modo así é. Mira, no ano do temporal, hai 40 anos, agora, Melgacho, a súa nova gemela, puxo o nome da súa moza. Pantera. Pantera de Porto Sás. A Celia aínda lle chaman a Pantera de Portuzar. Entón, Celia e Melgacho... Exactamente. E con todo este enredo, os pobres pois recordaron cousas que xa crían esquecidas. Agora entendo. Pobre Celia. Ás veces os amores que non se alcanzan doen máis que os que se perden. Doen. Doen a morrer.